a todos a presencia en esta manifestación, porque está claro que xuntos somos máis fortes, é a única maneira de acabar con esta masacre das touradas. Tamén agradecer a cantidade de apoios que tivemos este ano, superando con creces o do ano pasado, o ano que máis apoios conseguimos, 116. Eso quere dicir, moitas gracias, de verdade. Esto quere dicir que máis xente, máis colectivos involucranse na loita antitourada, e que o movimento abolicionista galego é cada vez máis forte. Eso moi importante. Tamén antes de pasar o micro a quen vai ler este ano manifesto, a actriz Maica Braña, queremos dicir dende Touradas Fora de Pontevedra, queremos lembrar a vaga de incendios que nos están asolando estes días, a toda a xente, todos os animais que están morrendo, que están pasando mal, as persoas perdendo as súas casas. Queremos exixir medidas reais, efectivas, para que isto non volva a pasar. Queremos recordarvos, nos anuncian os nosos compañeiros de Asociación pola Defensa da Ría, que os xoves ás 8, este vindeiro xoves das 8 ás 8 da tarde, hai unha concentración en repulso aos incendios que nos están asolando, porque isto é un terrorismo forestal. Sen máis, damos paso á actriz Maica Braña, unha gran amiga, unha gran persoa que non dudou ningún momento cando lle pedimos si quería ler o manifesto antitouradas deste ano. Moitísimas gracias, Maica. Pois, efectivamente, chamáronme desde Touradas Fora de Pontevedra e aquí estou para ler este manifesto. Boa tarde a todas e a todos. Desde Touradas Fora de Pontevedra queren, en primeiro lugar, agradecervos de corazón a vosa presenza nesta movilización un ano máis. En pleno mes de agosto, cando mellor sería estar disfrutando das festas ou das vacacións. Mas non, vos estades aquí, en Pontevedra, para facer visible o rexeitamento ás touradas nunha cidade que ten a desgraza de ser o último reducto desta barbarie en Galicia. Tede por seguro que grazas ao voso apoio e esforzo, as touradas serán cousa do pasado máis cedo que tarde. E serán cousa do pasado porque por moito poder e influencia que teña a tauromafia, non van poder deter a razón e o avance da sociedade. Xa non tragamos co seu noxento negocio. Cada vez menos xente acredita nos seus pseudoargumentos, por moito que os repitan a través dos seus voceiros. As touradas non son arte nin cultura. Son só o negocio da crueldade contra un animal até provocar a súa morte. Durante este último ano, puidemos celebrar novos avances na loita abolicionista. Puidemos celebrar, por exemplo, que a Deputación de Pontevedra confirma o seu compromiso de non dar diñeiro público ás touradas. Podemos celebrar mesmo as dificultades que ten o negocio taurino para organizar as súas carnicerías, como sucedeu en Abegondo recentemente. É o que pasa cando se intenta implantar unha práctica como as touradas de maneira forzada, sen existir unha demanda real e dependendo de axudas públicas e de apoios políticos. Incluso no ámbito máis amplo da loita contra o maltrato animal, en Pontevedra podemos parabenizarnos de que os circos con animais sexan cousa do pasado. Outra pequena vitoria colectiva na que Touradas Fora de Pontevedra tivo moito que facer. Porque, como sempre din, a loita organizada consegue os seus froitos e merece a pena. Este ano quixemos centrarnos a atención en dúas cuestións que nos parecen importantes. En primeiro lugar está a proposta de reforma da Lei de Protección Animal Galega, unha reforma impulsada polo Goberno Autonómico nos últimos meses e que pretende manter a excepción das touradas como forma de maltrato animal, facendo un regate totalmente injustificado para seguir permitindo e permitilas no noso país. Fan isto en base a unha forte demanda popular? Non. Fano porque a abolición das touradas xeraría algún tipo de problema económico? Non. É evidente que tampouco.
a única razón para que o goberno aposte por defender as touradas é ideolóxica e política. Defenden as touradas porque son o negocio dos seus empresarios amigos, dos que teñen capacidade para influir nas súas decisións, dos que se enriquecen chuchando millonarias axudas públicas de forma fraudulenta e indignante. E defenden as touradas porque forman parte da visión da sociedade que levan décadas ou séculos tentando impornos a idea dunha identidade española metida con calzador ou co que fose necesario. Rexeitamos a proposta de reforma da Lei de Protección Animal da Xunta mentres manteña a excepción das touradas. E como sabemos que o goberno vai teimar nesta cuestión, desouvindo as voces do movemento abolicionista galego e de toda a xente que rexeita as touradas, a grande maioría, esperamos que tras as próximas eleccións autonómicas surxa un parlamento maioritariamente abolicionista, que responda á realidade social nesta cuestión e que sexa a base para a definitiva abolición das touradas en Galicia. A outra cuestión ten un carácter máis local e está recollida no lema da manifestación para este ano: nin convenio, nin touradas. É a controvertida cuestión do convenio. É a controvertida cuestión do convenio, efectivamente. Un convenio que o Concello de Pontevedra mantén cos irmáns Lozano, os propietarios da Praza de Touros de San Roque, desde o ano 1999, antes de que o torneo medieval formase parte da Feira Franca, por certo. E que este ano vai supor que 38.000 euros das arcas públicas acaben nas mans destes empresarios taurinos como unha forma de aluguer do espazo para a realización do citado torneo medieval e para a logística de algunhas poucas actividades máis. Para touradas fora de Pontevedra, a cousa está clara. Non queren de ninguna maneira que o diñeiro de todas e todos acabe engordando as contas do negocio taurino. Defenden a non colaboración. Sí, entendemos que, mentres as touradas sexan legais, poden, infelizmente, ser organizadas nunha praza privada como a de Pontevedra. E non podemos determinar até que punto o diñeiro recibido polos Lozano a través do convenio serve para mantelas como negocio en Pontevedra. Mas, aínda que fose algo relativamente pouco relevante, desde Touradas fora de Pontevedra non van ollar cara outro lado mentre o negocio taurino reciba diñeiro público, veña de quen veña. Tanto ten a Unión Europea, o Estado Español, a Xunta, a Deputación ou o Concello. Se alguén permite que os nosos cartos acaben nas contas correntes de empresas taurinas, desde Touradas fora de Pontevedra van denunciar e combater. Sinceramente, Touradas fora de Pontevedra consideran que con vontade política e imaxinación é posible atopar alternativas que eviten o convenio. Alternativas ao repetidísimo torneo medieval da Feira Franca e alternativas de espazos para o resto de actividades do Concello nas que se empregan as instalacións da praza. Exiximos que se busquen esas alternativas. Se se segue ese camiño, teremos un novo e importante avance na loita abolicionista na nosa cidade. Senón, Touradas fora de Pontevedra seguirá a sinalar a quen teime en manter o convenio. Non queremos acabar sen agradecervos de novo a vosa presenza hoxe e o voso alento durante o resto do ano. Necesitamos a vosa axuda e implicación para espallar a loita pola abolición das touradas. Temos que ser capaces de conseguir que cada vez máis persoas pasen do rexeitamento pasivo ao posicionamento activo, porque Pontevedra tamén é maioritariamente antitaurina. Que continue a loita até o fin das touradas. A tortura non é arte nin cultura. Convenio non. Taurimaquia, tauromaquia, abolición.